Eu discorrer dos ríos Verdugo e Itabén o que marca a paisaxe en Ponte Caldelas, e foi o paso do propio Verdugo o que motivou a construción da ponte que deu nome ao concello. Ao redor deste río estableceuse un núcleo urbano que demostra que o progreso non ten por que ser incompatible coa historia e a natureza. Foi precisamente a aposta pola conservación dos seus encantos naturais a que fixo de Ponte Caldelas un escenario que é imprescindible coñecer e un concello ideal para vivir. Ponte Caldelas é un concello montañoso, onde os cumios dos extremos do municipio se combinan con outeiros graníticos e fértiles vales. O discorrer do río Verdugo debuxa unha paisaxe na cun dos seus afluentes, tamén cobra moita importancia. Os bosques de ribeira aínda conservan zonas de vexetación autóctona. As carballeiras, como a de Caritel, hai que engadirlles os ameneiros, salgueiros, mimosas e freixos que medran ao pé dos ríos. O concello de Ponte Caldelas pertence á comarca de Pontevedra e limita cos concellos de Pontevedra, Souto Maior, Fornelos de Montes, Alama e Cotobade. Cunha extensión de 87 km², conta con 6.400 habitantes distribuídos en 9 parroquias. Ponte Caldelas conta con boas comunicacións, sendo a A9 e a Nacional 550 as principais vías de acceso. Ponte Caldelas é un concello de interior que conxuga a tranquilidade e o contorno privilexiado do rural coa comodidade da proximidade a cidades como Pontevedra e Vigo. As boas comunicacións con estes núcleos fixeron de Ponte Caldelas o lugar escollido por moitos urbanitas do sur de Galicia para vivir ou establecer a súa segunda residencia. Durante os últimos anos moita xente que traballa en Pontevedra, que ten a súa vida en Pontevedra, pois pode vivir en calquera dos núcleos de Ponte Caldelas. Empezaron os últimos anos, sobre todo, segundas vivendas, e non tanto no casco urbán, sino incluso en núcleos rurais do concello. Creo que Ponte Caldelas conxuga pois un mantemento de poboación que tamén lle permite manter un pouco a fisonomía propia dun concello de interior, pero que creemos que con boa prestación de servicios. É precisamente a aposta polos servizos, as infraestructuras e o ocio a que contribuíu ao mantemento da poboación, a pesar de que moitos dos seus habitantes traballen nos núcleos urbanos próximos. Ben, pois eu creo que oferta, primeiro, unha calidade de servicios casi similar aos núcleos urbanos, é dicir, no tema de prestación de servicios, pois temos temas como escolas infantis, ludoteca, unha red comercial, creemos que razonablemente importante, que completa un pouco, calquer persona pode perfectamente manterse do comercio local de Ponte Caldelas, e ao mesmo tempo a posibilidade de estar moi perto de Pontevedra e de Vigo, e que por tanto lle permiten que con apenas 15 minutos a Pontevedra ou media hora a Vigo, pois estás nunha das importantes cidades de Galicia. Entón, esa combinación de prestación pois lle permite disfrutar do encanto que ten o entorno rural, o entorno ao lado deste precioso río Verdugo, con tamén a posibilidade de ter prestacións que poidas ter en calquer núcleo urbano. Con todo, Ponte Caldelas tamén conta cunha pequena industria que está chamada a evolucionar mediante iniciativa de ampliación do Parque Empresarial da Reigosa. Por engadido, as numerosas tendas e establecementos cos que conta o concello fixeron de Ponte Caldelas un centro comercial que atrae a xentes de toda a zona, o tempo que impulsa a economía local. Nestas vilas xenera, son moi importantes para a actividade económica, xenera tamén moitísimos postos de traballo, porque sumando moitísimos establecementos son moitos postos de traballo que se crean, e de alguma maneira son os que lle dan vida a unha vila, é dicir, as vilas a veces se distinguen grandes ou pequenas, ou perden ou gañan población en base tamén ao comercio que teñen. Dende o concello apóstase por complementar a actividade económica coa formativa, e os obradoiros de emprego deron lugar a proxectos tan salientables como o paseo fluvial de Verdugo. De 140 personas do municipio en distintas etapas participaron na creación, na construción deste paseo fluvial a través de programas obradoiros financiados en convenios coa Xunta de Galicia. Eso, por tanto, lle dá tamén lle dá un
un cariz especial a esa obra, ¿no? Yo creo que todos los vecinos se sienten como propio porque muchísimos de ellos o de sus familiares participaron en ella, ¿no? A riqueza natural e patrimonial de Ponte Caldelas é razón de máis para que dende o Concello se estea a traballar para potenciar o turismo. Durante a Guerra da Independencia, a Ponte do Río Verdugo foi escenario dunha importante contenda contra as tropas napoleónicas. No ano 1809, tras un longo combate en Ponte Sampaio, o exército francés dirixiuse cara a Ponte Caldelas para tratar de cruzar o río por esa zona. Os veciños do municipio cortáronlle o paso bloqueando a ponte con pedras e árbores para despois abrir fogo contra os invasores. Os franceses víronse obrigados a emprender a retirada volvendo cara a Ponte Sampaio para ser finalmente derrotados polo bando local. En Ponte Caldelas non faltan os lugares marcados pola historia. Xa a propia ponte, construída no século XVI sobre o río Verdugo, foi o escenario dunha encarnizada batalla contra as tropas napoleónicas. A importancia que ten, a parte da importancia arquitectónica, céntrase en que no ano 1809 celebrouse en ela unha batalla moi importante da que conmemoramos o segundo bicentenario hai pouco, neste mes de agosto, na Guerra de Independencia contra os franceses, e que supuxo pois complementar a famosa batalla de Ponte Sampaio, na que se derrotaron os franceses, e a partir de aí pois comezou, por así decir, a reconquista de Galicia por parte das alarmas e das tropas que loitaron contra os franceses. Indo máis atrás no tempo, atopamos en Ponte Caldelas varios xacementos prehistóricos. A área arqueolóxica de Tourón contén petroglifos que pola súa riqueza e pola variedade dos motivos representados constitúen un dos mellores exemplos da nosa arte rupestre. Este espazo atópase acondicionado para orientar os visitantes e mesmo se organizan percorridos nocturnos guiados por expertos. Dividiríase en dúas partes, hai un centro de interpretación no que hai reproduccións, unhas proxeccións de vídeo na que os rapaces poden ter un primer contacto co que supón a área arqueolóxica en sí, e a maiores pois están as propias estacións visitables do centro arqueolóxico, son as propias representacións que están na natureza e acondicionadas de maneira de que poidan ser facilmente visitables. Non é preciso sair de Tourón para atopar vestixios de arte románica. A súa igrexa parroquial conserva elementos orixinais do século XII. Nunha das súas fachadas, o escudo dos Pazos de Provén pon de manifesto o pasado señorial destas terras. Esta familia fundou no século XVII o Pazo do Pombal, unha das mostras máis senlleiras dentro da arquitectura civil do concello. Tampouco se pode esquecer o legado dos veciños emigrados, que se manifesta nas múltiples construccións indianas que se atopan en parroquias como as de Anceu ou Caritel. O longo do termo municipal sucédense as mostras de arquitectura relixiosa. Igrexas como a da Insua ou a de Xuntáns complementanse con numerosas capelas de gran encanto. A de Casteliño atópase situada nunha fermosa paraxe que conta con amplas vistas sobre o concello. Outras, como a de San Vicente de Parada, a do Cristo Rei en Xuntáns ou a de Santa Comba, son sede de romarías de longa tradición. É a igrexa de Santa Eulalia a que máis chama a atención debido á impoñente torre con campanario que coroa a súa fachada. En riba da porta, unha imaxe de Santa Eulalia invítanos a pasar o interior para contemplar o seu extraordinario retablo de tres altares de pedra, obra do mestre canteiro Manuel González, que tamén é autor da Fonte da Praciña do Bispo e do Calvario Barbudo, que se atopa no centro da vila. O longo dos camiños, e mesmo en moitas das igrexas de Ponte Caldelas, é habitual atopar numerosos petos de ánimas de singular beleza. Estas pequenas construccións de culto aos mortos naceron no século XVII da man da contrarreforma e da aparición da idea do purgatorio. A súa finalidade non era outra que a de recoller esmolas para que as ánimas que se atopasen no purgatorio puidesen liberarse do seu castigo e acadar a felicidade no ceo. En agradecemento, de aí en diante, estas ánimas intercederían por aquel que realizara a ofrenda.
aldea de Caritel, no concello de Ponte Caldelas, veu crecer a Manuel Córdoba Ullosa, un home que na década dos 60 acadaría en Portugal o cume dos negocios tras fundar a compañía petrolífera Galp, chegando a posuir a quinta fortuna do planeta. Este fillo de emigrantes galegos foi enviado á aldea de Caritel á morte da súa nai e ali se criaría ata a súa adolescencia. O nome de Manuel Cordo aparece relacionado cos maiores acontecementos económicos en Portugal dende prácticamente a década dos anos 30 e as súas inversións abarcaron campos tan diversos como o da industria, a agricultura, o comercio ou o turismo. Con todo, Manuel Córdoba Ullosa nunca renunciou á súa identidade galega, tendo sempre presente no seu pensamento a terra na que foi criado. Por engadido, no ano 1898, Manuel obsequiaría a comunidade galega de Lisboa cun espectacular palacete que dende entón se converteu na sede do Centro Galego en Lisboa. Romarías e festas gastronómicas son prato de bo gusto para visitantes e veciños do concello de Ponte Caldelas. O penúltimo domingo de agosto, Ponte Caldelas viaxa ao pasado da man dos traballos máis tradicionais coa feira de antigos oficios. As festas patronais dos Dolores congregan a un gran número de visitantes a última fin de semana de agosto. O último domingo do mes de maio ten lugar a Festa da Troita, na que tamén se realiza un concurso de pesca internacional. Ponte Caldelas non pode entenderse sen a importancia das súas cuncas fluviais. O paso das Caldas ou Augas Medicinais do Verdugo marcaron a historia do concello, atravesando a súa ponte para abastecer o antigo balneario. Tamén lle regalaron contornos naturais de auténtico privilexio. O longo do seu percorrido, o Verdugo obsequianos con saltos, fervenzas e fermosos camiños ás súas beiras. Una de las zonas de mayor interés turístico en el entorno natural es lo que es la playa fluvial, donde estamos situados, que es una zona donde la gente en verano se viene a bañar y que, como podéis ver en estos momentos, pues está bastante con afluencia de bastante agua. Se rehabilitó todo lo que es los paseos, el paseo, incluso con la iluminación, con las farolas. Y hicieron también unos senderos que van en la parte más próxima al río para que la gente pueda estar más en contacto con la naturaleza. A paisaxe de Ponte Caldelas pode coñecerse a través de tres rutas de sendeirismo que nos achegan ao pasado do concello. Así, a ruta dos arrieiros condúcenos polo camiño empregado antigamente para transportar o viño dende Rivadavia ata Pontevedra. Outras das rutas están protagonizadas por lugares especialmente curiosos e salientables. É o caso do contorno dos Pasos da Fraga ou do Barranco do Inferno, onde a Presa do Souto deixa pozas como a de Preiriñas ou a de Porto Fontán. Un pouco máis arriba te encuentras con a Fosa do Lobo, que era unha zona onde se daba batida aos lobos. Se ponían unha especie de trampa e allí era onde se mataban os lobos. Nun concello onde os leitos fluviais son tan importantes, é inevitable que o apartado etnográfico este protagonizado polos tradicionais muiños de auga. Asentados ao longo dos ríos e regatos, as mostras deste tipo de construccións son numerosas e variadas. Os amantes da pesca non teñen excusa para non achegarse a Ponte Caldelas, pois as augas do Verdugo teñen grande zona de troiteiras e nunha das súas beiras atópase un monumento ao pescador. Para os que prefiren gozar da natureza acougadamente, as áreas de recreo como a de Pé da Múa ou a da Carballeira de Caritel ofrecen toda a beleza do contorno paisaxístico de Ponte Caldelas sen ter que renunciar a ningunha das súas comodidades.